Pois a nosa verdad que estamos vivindo con total normalidade. Quero dicir, non é nada... A ver, estamos a dar a importancia que ten e falar da relevancia que ten e xorden conversas na clase, debates, conversacións, pero que xa adoitan pasar. Adoitamos falar disto na clase. É un tema que está sempre presente, non este ano especialmente, falar da importancia de nomear as mulleres. É que falámoslo sempre. Entón, pois este ano, claro, o que hai son moitísimo material, moitísimos libros, que iso a min é o que máis me está gustando, porque hai moitos libros infantís, entón poder levarlle eso a clase pareceme unha gozada, porque antes tiñame que inventar os contos e agora pois xa están aí. Cada lugar pois ten a súa forma de homenaxear. Brión, por exemplo, este ano había unhas pandeireteiras que facían 20 anos, entón aproveitamos, dende o local ao xeral. De aí é onde intentamos partir, do local, das nosas pandeireteiras, cantareiras, ao xeral, as homenaxeadas. Síntelo máis achegado a ti, que a mellor pois unha literaria que non sabes quen é hasta que a nomean, non? A mellor estas mulleres non sabían quenes eran, pero sí saben da súa obra e sí se sinten identificadas. É algo que está vivo. Entón, non é tanto que nós estemos vivas, ou que haxa tocadoras todavía vivas, tocadoras que veñen da transmisión oral directa, non? Da cadea de transmisión, senón que a súa música, a súa canción sigue viva, é algo que temos acotío. Eu aí pasei por etapas, non? Según fun medrando como persoa e fun medrando como muller, sobre todo, pois fun medrando como docente. Entón, pois agora mesmo, eu o que fago é, cando recollo algo, pois o primeiro que intento é que as coplas estén sempre en galego. Se non están en galego, e non podo usar outras, porque coplas hai un feixe e podes usar as que, vamos, non son 5, aínda que cantemos 5 coplas nunha peza, a mellor hai 50 ou 100, non tes por que usar só esas, non hai máis. Pero bueno, se a mellor o que queres é usar esa, por algún motivo, pois mirar de se pode facer unha boa traducción. E unha boa traducción non é só traducir as palabras, senón traducir a idea que quere transmitir. E iso depende moito do contexto, porque non todo o mundo ten os mesmos códigos á hora de falar, non ten o mesmo xeito de falar. Entón, claro, non podes ir a Google e traducir, porque che vai facer unha traducción literal, e a mellor non é a forma de falar desa xente, entón é moi importante tamén empaparse do contexto. Que despois aparecen cousas, como por exemplo que non sei se é algo que pasa habitualmente, pero polo menos na miña casa, na miña zona así, que a veces utilizamos o castelán para facer un pouco de burliña. E nas coplas eso aparece. Cando falan, non sei, dos muelles de Coruña, a ver, están vacilando. Entón, eso, pois, ao mellor non o podes traducir. Na escrita é moi fácil, porque ao mellor pos aspas e explícalo, pero despois, a hora de cantar, tens que saber transmitilo. Non podes cantar todo igual cando estás vacilando, ten que haber unha expresión. Eu son moi do depende, é que me parece fantástico, porque entre o blanco e o negro hai un montón de cousas, entón todo é según o contexto, porque tamén sabemos que hai xente que dá as clases en castelán. Entón, se a lingua vehicular túa xa é o castelán, unha persona que a mellor quere achegarse á lingua, xa igual non o vai a facer. Ou se ti non tes a sensibilidade de ver o que transmites e escolles para montar unha peza de 5 coplas e resulta que desas 5, 3 están en castelán, non lle estás facendo un favor á lingua, ao final dá igual, é un postureo, un folclorismo, coller a pandeireta e botar 3 ailalelos, jova. Pois non, é a nosa identidade cultural, é moitísimo máis que eso. Nos na clase eu procuro que se reflexione sobre a lingua e que haxa un espazo onde intentar todas sentirnos cómodas e ver cal é a situación da lingua, o futuro e como nós podemos axudar a que eso se manteña. Que as persoas adultas adoita ser máis doado porque a xente xa ven un pouco con, bueno, vou a clases de pandeireta, cambio o chip, entro pola porta e xa falo
galego, non? Pero coas peques é moi doloroso, porque no que eu vexo, no que eu vivo, todo o mundo fala castelán. E a xente que é galego falante, en canto entra no cole, cambian o castelán. E doe no peito ver dúas nenas, falo en femenino porque adoitan ser o 95% nenas, dúas nenas galego falantes que entre elas falan o castelán na clase, de pandeireta. Eu achegueime nos 90 porque ían todas. E na miña casa a miña familia ia toda, entón era algo como que facía todo o mundo, daquela pois era a actividade que tiñamos máis próxima, non? Entón foi un pouco de ver ao resto. E tamén porque dende a casa alentábante o que o fixeras, entón eu creo que eso sigue sendo igual. Ben alumnado, estou falando de peques, porque as familias lle gustan, e outras veces é porque as amiguiñas, porque lle contan, ou porque o ven. E sobre todo, se o ven é moi difícil que o rexeiten, quero dicir, cando vou ás clases de infantil, por exemplo, porque o mellor de 6 pa diante pois xa teñen máis vergonzas e demais, é que é como algo innato, ti tocas a pandereta, e bailas e xa empezan así, e ti, ¡buah! Que pasada! Todo o mundo quere achegarse a tocar a pandeireta, todo o mundo quere bailar, é que é natural en nós. E según vamos medrando, vámonos poñendo máis ríxidas e deixando de bailar, deixando de cantar, deixando de botar un berro. Entón é super fácil achegarllo. Era importante creala porque a unión fai a forza, non? Entón, ter un espazo, unha entidade dende onde ti poder traballar que che represente, pois é un alivio. Entón, ter un conxunto de xente con os mesmos obxectivos ben marcados, dende aquí podemos traballar e sacar traballos adiante, como pode ser a publicación do libro con Xerais, e agora facer o segundo encontro, e ter a axuda das entidades, como entidade, é fundamental. Creamos un lugar para min de descanso e de reflexión, e digo de descanso porque cando ves cousas que este e todo isto que estou vendo está me enfadando, tes un lugar donde reflexionalo e donde ver que non é só cousa túa, non é dende un lugar de traballar, de decir, vale, como podemos facer con isto? Que faríamos? Que podemos aportar? Como? Dende nós estamos a falar de nós. Ninguén fala por nós, somos nós. E as mulleres costanos moito falar por nós. E sacarnos cousas a publicar de, vamos falar de nós. Entón, hai un montón de cousas sobre as pandeireteiras, pois que falen as pandeireteiras. Non que falen por nós, non ser obxecto, senón ser suxeito. E poñer no centro a muller e a lingua. Todo o mundo te chama, queren saber, non? Todo o mundo está en todo. Se ti propós algo para falar sobre X problemáticas ou situacións, non? E ves que hai tanta xente que lle interesa e quere falar diso, aí. Entón non era a cousa de nós as catro que falamos entre nós, cada unha dende o seu lugar, non? Decir, seremos nós as únicas que vivimos estas cousas. Hai cousas que vivimos que son patróns que pasan en calquera ámbito, eres pandeireteira ou eres carniceira. Entón, claro, eso foi de decir, aquí hai que mirar de facer algo. Sacar algo escrito sobre nós e que, oye, pois, en algún momento, dentro de 50 anos, haberá un libro ou dous sobre somos pandeireteiras e había esta circunstancia social e as pandeireteiras decían isto. Porque o que pasa agora moitas veces é que non hai cousas escritas. Pero que as pandeireteiras somos moi modernas, quero dicir, eu son pandeireteira, son actual, estou na modernidade. Ao mellor o que temos que deixar é de confundir, pois que sexa algo estático. Porque as pandeireteiras estamos aquí, non é algo que se este estudando que pasou hai 100 anos. Que estamos aquí, polo tanto,
somos modernas, porque somos desta actualidade, somos contemporáneas. Agora, despois, cada quen que experimente como lle dé a gana. Non, pero non ten por que ser eso vanguarda. Porque nós xa somos vanguarda, estamos aquí. Como muller de Estramundi e pandeireteira, pois tamén fago as miñas melodías, e tamén fago as miñas letras, e tamén as podo transmitir. De feito, en clase moitas veces o que fago cas peques é, se non hai algo que me guste ou que se me axeite, ou que vexo que hai un tema que lle interesa, pois fagolle unha letra e fagolle unha música. E, oye, por que iso non é transmisión oral? Se a miña bisavó, se ela o facía, é tradición, por que non podemos partir dunha tradición de aquí? Non é algo estático. O que pasa é que a veces tamén temos medo a ter os egos, non? Decir, ai, vou decir que tal... Bueno, pois si, non estamos falando de nomearnos, e somos as primeiras que non nos nomeamos. É increíble, A nosa cultura, a nosa identidade non é un traxe que pos para subir ao palco e despois quitas. Traxe podes poñer calquera, podes ir de fallera tamén, pero identifícate eso, porque a mí o que me parece moi triste é ver xente nos palcos cantando e bailando e despois falar castelán e non reflexionar. Hai unha frase que escoitei varias veces, lín varias veces que non sei exactamente se é a lingua, o pobo que canta nunca morre ou a lingua que se canta nunca morre. Non estou de acordo, porque se só a cantas e non a usas no teu día a día, vai ser unha peza de museo. A xente está co boom da pandeireta, que non todo o mundo vive igual, creo que eso que había que analizalo, porque hai xente que sí que di que o sinte, ou hai espazos nos que si o podo sentir, hai espazos en que non. Os grupos morren, as asociacións que eu conoso van morrendo, costalles económicamente moitísimo manterse. Entón, hai que facer unha reflexión de como pode ser que vexamos con X grupo a praza da Quintana chea de xente bailando e despois os datos din que a lingua desaparece. E despois tamén hai que ver quen enche as prazas. É un grupo de pandeireteiras o que enche unha praza? Ou a eso non lle damos tanto valor como a outras que consideramos, o que falábamos antes, vanguarda? Que é o que realmente enche? É unha moda? Sigo a moda? Se dentro de X anos se pon de moda outra cousa, vou á moda? Non é poño e quito, non, que queda de eso, porque eso vai ser o que manteña vivo o país.